con 17 anos tocoume enfrentarme á vida cunha enfermedad que non me sabía como iba a ser, unha enfermedad neurolóxica, e digo eu, a mellor cousa foi que apareceu Miguel na miña vida, de verdad. Eso foi o regalo máis grande que pude recibir despois dun diagnóstico tan duro, tan fuerte, como ter unha enfermedade degenerativa, tan xoven, os teus mitos, as túas ilusións, todos se ven truncadas. Pero, como estamos xuntos aquí... Chámalle destino ou casualidade. Todo empezou no 2019. No Centro Cívico de San Diego, nunha merenda da Asociación de Esclerosis Múltiple, ACEM. Coñecimos un montón de compañeros e fomos un pouco socializar. E despois ven unha pandemia. Démonos os teléfonos. E Miguel, como é tan caballeroso, os colliu po día seguinte e chamoume, claro, pero primeiro mandame un WhatsApp e dime, podemos falar? Non vai ser que estuviera ocupada. Claro. E despois fomos falando. Todos os días falábamos. E polo menos, tiñámonos aínda que eu fume para a Costa da Morte, que a pandemia non podía estar na Coruña. A pandemia cortou un pouco o tempo. Sí, pero bueno, eu despois cando puden regresar, despois quedamos outra vez. Pero nós non perdemos o contacto de bons días, boas noites, ata mañá. Que tal che foi a... Sí. Ti onde fuches a mañá? Eu fui a piscina por mañá, ás 10 da mañá, na piscina. Eu fui entre fíos e bastidores. Ás 10 tamén. Ás 10 tamén, que comecei hoxe a actividade aí no Ágora. Moi ben, vou facer, estou con lana, co bastidor, e mañá volvo á estampación. É o primeiro día. É o primeiro día, por eso veño tan... Compartimos moitas cousas. Vamos a un montón de espectáculos. Sí, conciertos, monólogos, conciertos. Algún viaxe con unha terceira persona. Si, fixemos dous cruceiros, dous, que non é un viaxe, dous cruceros.